A todos os veciños e veciñas de Rianxo deséxolles un moi bo Nadal e un feliz ano novo. En especial, lembrarse daqueles que xa non nos acompañan, pero tamén acordarse tamén de toda a xente e as familias deste ano, disfrutar con elas dun moi bo Nadal. E tamén animar a xente a que compre no pequeno comercio local. É un apoio imprescindible nestas datas. Así que, reitero, felices festas e feliz ano novo a todo o pobo de Rianxo.